Marta. Sí, boa tarde de novo. Ben, pois en relación a esta moción do Grupo Socialista, o Grupo de Compostela Aberta tamén que quixera facer dous tipos de consideracións distintas. Unha, máis en relación a aspectos ou a requerimentos materiais que xa se mencionaron aquí tamén no caso da intervención da señora Goretti, cando falamos dun bus nocturno, efectivamente, unha moción tipo desta natureza como a que presentou o Partido Socialista, pois non ten moito encaixe real, porque aquí non temos un bus nocturno, un bus que está pensado por esas altas horas da noite. Por lo tanto, eu creo que cando se presenta isto non se está pensando de maneira específica no noso municipio. Pero eu creo que máis importante e tamén máis complexo é a segunda parte e as consideracións que quería traer aquí, que tal vez excedan efectivamente o tempo que está estipulado nas nosas mocións. E ten que ver máis con unha reflexión de fondo, unha reflexión dende a perspectiva feminista sobre que tipo de valoración podemos facer, que mensaxe envía este tipo de moción, que nos está dicindo respecto ao uso do espacio público por parte das mulleres esta recomendación ou esta decisión. Dende o noso punto de vista, esta moción envía unha mensaxe un tanto inquietante e certamente regresiva respecto ao que se decía antes, respecto aos dereitos das mulleres e respecto á nosa autonomía, respecto á liberdade. Esta moción, de alguna maneira, pois reforza, incide na cultura do medo, porque intercambia, hai unha especie de intercambio entre seguridade por restricción da liberdade. Somos conscientes de que moitos municipios están iniciando a aplicación destas medidas, e non teño ninguna dúbida que a intencionalidade do Grupo Socialista aquí ou noutros municipios con esta moción, pois precisamente levar a cabo unha medida para, en este sentido, para garantir maior seguridade das mulleres. Pero eu poño en dúbida que isto o garanta, e ademais a aceptación destas paradas intermedias, destas paradas antiacoso, en realidade o que fan é que as mulleres de maneira automática creen accións de adaptación e naturalicen comportamentos para incorporar esa cultura do medo ao feito de moverse polo municipio, de moverse polas rúas. E unha das partes da moción que en ese sentido me parece que temos que reflexionar críticamente é cando efectivamente se propón que a persoa que conduce un autobús poda ser avisada por unha muller dende a parte dianteira para que poda baixar antes, e di, literalmente dice, para poder camiñar o menor tempo posible soas. É unha frase que me preocupa, non? Poder camiñar o menor tempo posible soas. Por que as mulleres non podemos camiñar soas? Non haberá outras medidas que podamos pensar ou implementar en materia de política pública para isto? Tamén di a moción, permitir reducir o tramo que a muller ten que percorrer soa de noite, dende que baixa do autobús ata o seu domicilio ou lugar ao que se dirixe. Ben, novamente, se insiste en restringir, en apartar as mulleres do espacio público que se concibe como un espacio de potencial violencia ou de agresión para as mulleres. A mensaxe desta moción, polo tanto, eu creo que é preocupante, como dicía ao principio, que as mulleres non debemos andar soas polas rúas porque podemos ser agredidas, porque podemos ser acosadas sexualmente. A mensaxe é que as institucións, para velar por a seguridade das mulleres, debemos facer políticas que restrinxan os nosos movimentos, reitero, e a nosa autonomía. Cal sería o seguinte paso? Recomendamos non saír de noite ás mulleres, permanecer solamente en sitios pechados, levar a cabo un servicio de taxi antiacoso porta a porta. Ben, eu creo que non podemos promover a cultura do medo porque ten consecuencias sobre a maneira tamén de habitar e pensar a cidade para as mulleres, porque reforza estereotipos como non transitar por determinados lugares, non usar determinado tipo de roupa, non ir de noite a non ser que vayamos acompañados. Baixo este esquema de responsabilidade indirecta, baixo este esquema hai unha certa responsabilidade indirecta a que se acontece unha agresión e unha muller non decidiu acollerse ao servizo de parada a demanda, e se pasa algo pode haber unha responsabilidade indirecta por parte da opinión pública ou por parte de outras persoas que pensen que isto lle aconteceu porque non solicitou este servicio.
En ese sentido, creo que non é boa idea implementar políticas que, aínda que sexan ben intencionadas, estou segura de que así o foron, limiten a nosa liberdade nos espacios públicos, contribúan a reforzar o medo. En contraposición, e para construir en positivo, creo que deberíamos intentar traballar entre todos e todas en pensar en políticas para empoderar máis as mulleres, para crear máis confianza e empatía coas mulleres, políticas públicas de fortalecemento da seguridade a partir da apropiación dos espacios, de apropiarnos dos espacios públicos, da reacción colectiva de rexeitamento ante as agresións machistas e contribuir á eliminación da vitimización das mulleres. Traballemos mellor para habitar a cidade a hora desexada, a hora que queiramos habitala e na compañía desexada. Limitar os tránsitos, limitar as mobilidades nocturnas pode que nos faga máis seguras, pero sen dúbida creo que tamén nos fai, como decían antes, menos libres. Por lo tanto, en ese sentido, nós temos dúbidas respecto a esta aplicación, pero podemos valorar tal vez o estudo de que en determinadas zonas a futuro pudese ser necesario, pero non vemos que esta medida contribúa, como decíamos antes, de maneira positiva a levar a cabo políticas públicas de xénero que emancipen as mulleres. Grazas.